Moi boas tardes, feliz 2026. Benvidos ao resumo dunha semana de cambio de ano na que comezamos falando do que pasou en 2025. Facémolo coa San Silvestre, na que participaron 900 persoas, 200 máis das inicialmente previstas. Os participantes recorreron o seu respectivo percorrido, co ambiente festivo como gran protagonista. E seguimos coa entrega do premio Manuel Reimóndez Portela, que recaeu en Raquel Picos. É a segunda vez que gaña este galardón e nesta ocasión foi co artigo Non estamos ben en internet. Pois moi contenta, ademais creo que tamén é de importancia poñer en valor que existan este tipo de premio, así que si repetir, pois ainda recuncar sempre está ben, non? Sempre indica que as cousas son boas, entón pois volver a repetir neste premio, ademais un premio como tan destacado, non? Tan valorado no xornalismo galego, doble emoción. Se levas dúas, non habrá dúas sin tres. Pois mira, oxalá, non? Vamos a tomar nota aquí como esta profecía, mira, que me dera, non? Pois si, oxalá houbera unha terceira. Medio Rural presentou na Estrada o seu novo plan de apoio aos produtores, ao que destinará 172.000 euros. O estradense Damián Rey foi nomeado como novo responsable da Antega. Un xabarel provocou un dobre accidente na PO 841, tras ser atropelado por un vehículo, sair disparado e bater contra outro turismo que circulaba en sentido contrario. Comezou unha nova promoción de policías locais na GAPS. Entre os asistentes atópase Alberto Lorenzo, quen será o novo axente da Estrada. E no plano político, Xoán Reices criticou que aínda non se reabrira o Museo Reimóndez Portela, pese a todos os anuncios que se fixeron desde o Concello ao respecto. Anunciou que van pedir explicacións inmediatas. Tamén esta semana deixounos unha pequena sorpresa en Radio Estrada porque Pablo Chichas despediuse da audiencia. O Pablo Chichas, ao que podemos escutar no resumo do ano porque o protagonizou a propia emisora. Lembren que poden ver o resumo na nosa canle de YouTube. Atención, saque en corte, xogada ensaiada, centro ao medio, atención porque Unha vintena de persoas participaron nas primeiras badaladas de Ribela. Os asistentes comeron lambonadas e brindaron polo novo ano. Con estas imaxes rematamos este xornal semanal. Moitas grazas por estar aquí. Vémonos a semana que ven. é moi rápido. Rápido vai. Feliz ano para todos!